A folga de fame en demanda dunha solución xusta para os sindicalistas condenados ao cárcere chega á quinta xornada. Marcos Cadórniga e Carlos Alján, da CIGA, e máis Carlos Búa, de Comisións Obreiras, agardan o fallo da Audiencia de Pontevedra ao recurso interposto contra unha sentenza que os condena a 3 anos de cárcere por uns feitos acontecidos en 2009. Ahora, últimamente, con todo esto da folga e tal, pues é inevitable darlle un pouco máis de voltas, pero eu, a nivel personal, o que creo que temos que facer é seguir para adiante, seguir con o noso traballo, seguir co que estamos facendo, porque obviamente estámoslo facendo ben, senón non nos estaría pasando isto, pero non é min, a CIGA como central sindical non lle estaría pasando e non estaría sufrindo estos ataques que está sufrindo. É o único que lles queda, é meterlle medo á xente para que a xente non se mobilice, non proteste, non salga á rúa para rebelarse contra os axustes e contra os recortes en sanidade, en educación, en no ido laboral, en todo, en todo, todo. Desde a dirección do Sindicato Nacionalista, califícase a sentenza como inxusta e claramente ideolóxica e política, derivada da participación dos sindicalistas nun piquete da folga do comercio de alimentación en 2009. Parécenos, ademais, que é importante que todo o que é a implantación deste modelo de capitalismo neoliberal e de todas as políticas de axuste que se están a facer de recorte de dereitos á clase traballadora, pois vai acompañado paralelamente deste proceso de criminalización do que é o movemento obreiro, non? Nestes 5 días houbo 2 cambios de quenda. Se nas primeiras 2 xornadas era o propio secretario xeral da CIGA, Xesús Seixo, e Marcos, un dos condenados, os que iniciaban a folga de fame, nas 2 seguintes tocoulle o secretario comarcal de Pontevedra, Rafael Iglesias, xunto a Carlos Alján. Empezas a notar xa un pouco o cansancio no corpo, pero bueno, con ánimo e ben. A partir do segundo día, así o que son as horas de comer e tal, tes así un pouco de sensación de vacío, pero o segundo día, o último día, cando atarques pola mañá, un pouco de debilidade, pero bueno, é elevadeiro e que estáse bastante ben. Eu pensei que iba a ser personalmente máis duro do que, ainda que hai que reconocer que, bueno, decir, con certa satisfacción xa me queda pouco para que veña o relevo. Os folguistas reciben tanto a solidariedade cidadá mediante a recollida de sinaturas e mostras de apoio a pé de rúa como a visita de colectivos veciñais, sociais e organizacións políticas do nacionalismo. Xa tivemos visitas de, xa te digo, estuvo aquí o alcalde de Pontevedra, estuvo ayer, por exemplo, Guillerme Vázquez, teñen vido tamén deputados do BNG, estuvo tamén Chelo Martínez de Anova. Bueno, estamos tendo moita acollida en plan político. A xente asina sin problema, leen o manifesto e toda a xente que pasa pola rúa, unha vez que non somos capaces de transmitirlle pois todo isto que nos está pasando, pois a verdade é que estamos notando bastante o calor da xente. Dunha vez por todas, no? Que non pode ser, o que non pode ser é que os traballadores e traballadoras sean condenados a penas de cárcere ou a calquera outro tipo de pena, na mentras os banqueiros, os grandes platós, a quenes se benefician desta, en fin, situación brutal de crise, pois a xustiza non lle está con pelo, non? E nos próximos vindeiros días, pois están cantantes como Xia Xenlle, como Suso Souto, actores como Luis Tosar, como Patricia Vázquez. Neste 3º cambio de quenda serán Serafín Otero, secretario comarcal da CIGA en Vigo, e máis Paulo Rubido, responsável nacional da CIGA Servizos, os que realicen o relevo nunha acción que implicará máis de 30 sindicalistas e culminará cunha manifestación nacional o día 15 en Pontevedra. A verdade é que é indignante, non, que teñamos que pasar nós por esta situación cando vemos que hai un montón aí de banqueiros e de xente que está metida na corrupción hasta as narices, e realmente con todo este tipo de xente non pasa absolutamente nada. Non? Recentemente en Compostela acabamos de ter unha sentenza tamén de Comercio e Alimentación e tamén de Gadis que nos condena a min, o secretario comarcal de Compostela e un compañeiro da FEGAN, a 1 ano de multa. O que pode sair dos tribunais non é o que máis me preocupa. O que máis me preocupa é que a clase traballadora sexa consciente desta situación e que colectivamente actuemos en sentido contrario ao que nos pretenden impoñer. O que se trata é de darlle difusión, pero para evitar que lle pase a máis compañeiros e para que a xente teña conocimento do que está pasando na sociedade.
pretendemos precisamente denunciar todo esto, o intento por parte do poder de desmantelar o movimento sindical e desmantelar todo o que son movimentos sociales opositores a estas políticas tan profundamente antisociais e antiobreiras, non?